Guía para non sentirte mal se che está a gustar Matt Smith en House of the Dragon. Estás a sentirte mal porque che está a gustar un pouquiño de máis Daemon en House of the Dragon, a precuela de Xogo de Tronos? Yes, apologies. Pois non te preocupes porque en Gallifrey Save temos a solución para ti. Fai unhas semanas estreouse a precuela de Game of Thrones, Xogo de Tronos, House of the Dragon ou A Casa do Cerjón. Esta serie está baseada no libro Fire and Blood de George R.R. Martin e narra os eventos acontecidos 200 anos antes do que vimos en Xogo de Tronos, en concreto aqueles relacionados coa Casa Targaryen. Xa desde o primeiro episodio podemos intuir quen é ou vai ser un dos principais viláns desta serie. Daemon Targaryen, o irmán do actual rei. Con atitudes máis que cuestionables ao longo dos episodios, por que nos está a gustar tanto Daemon? Exie ultratan. Exacto, porque Daemon é interpretado nin máis nin menos que polo noso queridísimo 11º doutor, Matt Smith. Hello. Así que non te preocupes, non che está a gustar Daemon como tal, nin as súas atitudes cuestionables, está a gustar a carisma e a interpretación de Matt Smith. De feito, estas cualidades son tamén as que fixeron que sexa un dos doutores máis queridos, aínda que ninguén confiara demasiado ao principio, e que viña a reemplazar ao mesmísimo 10º doutor, o doutor de David Tennant, un dos máis queridos pola comunidade Jubian. Vimos por primeira vez a Matt Smith en Doctor Who na 5ª temporada, no episodio The 11th Hour, e atrapounos ao momento coa súa interpretación e con todo o que truxo o Doctor Who co seu doutor. A personaxe do doutor, en concreto, a súa reencarnación son todo o contrario que te podas imaginar á súa personaxe en House of the Dragon. Para empezar, o doutor viaxa por todo o tempo e o espazo co propósito de axudar persoas. Persoas que fan cousas boas e cousas malas. O doutor sempre está disposto a axudar e confía na bondade das persoas. De feito, seguro que confiaría en que hai bondade en Daemon. Aínda que a personaxe sexa a mesma ao longo do tempo, cada rexeneración renóvase con cada intérprete. Así, o doutor de Matt Smith é simpático, gracioso, bondadoso, feliz. Foxe de roles clásicamente relacionados coa masculinidade, foxe da brutalidade, foxe da violencia. Hello, cutie pie. Who's a lovely tricey then, eh? Como todas as reencarnacións anteriores, sí, pero este doutor é especialmente bo e inocente, no mellor sentido da palabra. Nobody panic, but I appear to be losing control. O 11º doutor é un neno cargado de ilusión e con ganas de facer do universo un lugar mellor. Móstranos quizáis un doutor un pouco máis tolo nalgún sentido, pero de verdade pensábamos que tiña un deixe de loucura. Non sabíamos nada da loucura que podía traer Matt Smith. Así que, cando esteas a ver House of the Dragon e se che faga demasiado, non saibas que atitudes deberías pasar por alto ou non, invitamos a que coñezas o noso lugar seguro a carón do doutor. Poderás ver a Matt Smith coa mesma esencia ao longo de 3 maravillosas temporadas cargadas de emoción e de enredos inesquecibles. Riremos canda el e choraremos tamén, sí, pero non teredes ningún arrepentimento. Ademais, aínda que a serie nova comeza no 2005, parte da comunidade Jubian considera que se queres saber un pouquiño de que vai isto de Doctor Who, podes comezar na 5ª temporada, a primeira de Matt Smith. Así que se queres compaxinar pasalo mal vendo a Matt Smith como Daemon Targaryen, invitamos a que o vexas tamén en Doctor Who. Doctor Who's the best. Como dato curioso maiores e sen facervos demasiado spoiler, nesta primeira temporada podemos ver tamén a Ty Tennant. Ty Tennant é o fillo de David Tennant, que o adoptou ao casarse con Georgia, a súa muller. Georgia tamén sae nun episodio de Doctor Who, facendo de filla do doutor. Ademais, esta actriz é nin máis nin menos que a filla na realidade do 5º doutor Peter Davison. Si aquí queda todo na casa como cos Targaryen.